Rosalía de Castro. Forma parte do comité executivo da fundación que leva o nome da poeta desde hai 27 anos. Ademais, é unha muller coñecida pola defensa dos dereitos de igualdade entre homes e mulleres. Moi bo día, Ana. Hola, bo día. Moitas grazas por vir hoxe a concedernos esta entrevista. Eu encantada, por suposto. E aclarar que non son investigadora, estudiosa de Rosalía. A primeira das cuestións que me gustaría plantexar é sobre a súa opinión sobre o papel de Rosalía no movimento do Rexurdimento galego. Bueno, pues Rosalía é a figura principal do movimento do Rexurdimento, porque nos séculos XVI, XVII non se tiña nin utilizado o idioma, de maneira que durante moito tempo o galego prácticamente non existía, e foi na época precisamente de Francisco Oñón, o noso poeta de aí da Serra de Outes, que publicou antes que ela unha obriña. Entón é considerada, claro, como figura importante, que as súas obras que publicou en galego, que son Cantares e Follas Novas, o cual non quere dicir que non sea unha escritora que se estudie en castelán, porque en español é unha figura universal, porque ti sabes que Rosalía xurdiu ao final do romantismo, cando o realismo estaba comenzando, e ata se prolongou este movimento precisamente gracias a ela e a Beck, que nos deixaron a literatura intimista máis importante do século XIX. E naquele momento, vostede pensa que tivo reconhecimento polo seu traballo? Perdón, polo desconocido. En aquel momento, vostede pensa que tivo reconhecimento polo seu traballo? Vamos a ver, non, penso que non. Rosalía foi unha poeta popular, unha poeta do povo, e era coñecida, as nosas aboas, as nosas bisaboas, cantaban xa os poemas de Cantares, entón foi unha poeta popular. No seu tempo, incluso, ni se estudiou como unha figura literaria, non? Entón conservouse esa imaxe do povo, que iso hai que recoñecelo. Logo despois xa empezaron os estudios de Bouza Brei, de un Carballo Calero que de aí 8 días, e entón empezouse a abrir realmente a cultura, a figura de Rosalía, e sobre todo a partir do ano 1985, que se celebraba o centenario da súa morte, e houbo un gran congreso internacional en Santiago, propiciada pola Universidade. A partir daquele momento, figuras importantes do mundo inteiro estudiaron a Rosalía. Eu creo que foi cando empezamos a escoitar os adxetivos de existencialista, folclórica, realista, feminista, social, a partir de entón. E hoxe en día xa é excusado dicir que a figura de Rosalía estudiada en todas partes, é unha gozada ver como vai isto, pero eu que son moi bella, como podes ver, pois ainda recordo aquelas épocas en que falabas de Rosalía, pouco máis ou menos que a tomaban como un xenio de escritora, pero local. Logo despois xa na xeración Azorín, Unamuno, empezaron a escribir, a citalas, pero vamos, non con moita cousa, non? Mesmo hasta falaba desa nena aldeana de Bucagrande. Entón, penso que este sí que é o momento este é o segundo rexurdimento, para min, Entón pensará que Rosalía, polo feito de ser muller, tivo algún problema para publicar as súas obras? Pois sí. A Rosalía hai que reconocer que estaba casada con Moría, un gran historiador que realmente animou e axudou. Pero Rosalía sempre se queixou
dixo do difícil que era para unha muller naquela época publicar. Ela ten na súa obra unha obra que se titula Cartas a Eduarda, escríbelle a Nicanora e dille a Nicanora o difícil que era para a muller publicar, e máis faime gracia porque leímoslo como ela di que as mujeres estaban para coserle los pantalones a los hombres, digo yo en castelán porque lo decía en castelán, y que si no hay hombres en casa, pues coserían las de los parientes. Esa frase está recollida en Cartas a Eduarda. Entonces, sí, claro que hubo problemas. Ahora, hai que recoñecer que o seu marido Murguía interviu para a publicación de Cantares, porque era un home. Pero bueno, Murguía foi importante na vida de Rosalía, pero hai que separar a figura da muller escritora da consorte. Vale? É Rosalía un referente feminista? Por supostísimo, por supostísimo. Ahora acabo de dicir todo eso de ela cando se conservan cartas dela o marido, pois queixase así un pouco de que a elas lle toca todo o traballo e tal. Entonces, e logo, se les a obra dela, pois as mulleres en Rosalía é unha constante, unha constante. Eu estou por facer, aproveito para dicírvolo, estou por facer un traballo sobre as mulleres de Rosalía, pero un traballo para poñer en escena, porque eu teño un grupo aquí en Noia que recitamos a Rosalía e facemos espectáculos poéticos. Entonces teño moita gana de destacar a muller en Rosalía. Vela aquí unha con carácter moi persoal. Cal foi a obra que máis lle gustou de Rosalía? A mí. Bueno, sin duda, pois, en poesía foi As Novas, porque recoñezo que Cantares abriu unha porta ao galego, foi importante, claro, pero a súa obra realmente importante está en Follas Novas. E xa en prosa, El Caballero de las Botas Azules, que é algo impresionante, que eu suxiro a todos os rapaces que a leades. Opina que Rosalía é un exemplo a seguir para as nosas mulleres galegas? Por supostísimo, por supostísimo. Mira, de Rosalía, o máis importante non é precisamente o aspecto tradicional da súa vida, o seu nacemento, a morte dos fillos, a súa enfermidade, a escasez de cartos, o seu problema económico, con ser atractivo e interesante. O importante de Rosalía é a súa universalidade, non sabes? Universal que é a súa obra. E xa con esta remato, que pensa da discriminación positiva? La discriminación Positiva. É que non entendo ben a pregunta. Que pensa da discriminación positiva? Da discriminación positiva da muller. Da muller. Xa estou dicindo todo o tempo. Ainda, agora, nestes momentos, século XXI, a muller ainda está a sufrir moitísimo a diferencia, o machismo, por chamarle de alguna maneira, ainda que penso que igual que hai homens machistas, hai mulleres machistas tamén. Entón, a min, todo isto que facedes, por exemplo, isto que estades a facer aquí, todo o que sexa investigar a Rosalía e dar a coñecer a Rosalía, porque eu ainda me acordo, por iso che dixe, como son tan bella, de nena que eu recitaba as poemas de Rosalía, e que tiñan como se fora unha poeta así, sin moita importancia. Entón, hai que coñecer a súa obra para darse conta do importante que é, sobre todo, de cara a muller. Moitísimas grazas, agradoume moito a súa paixón e foi un placer enorme. Gracias a vos e noraboa por estar facendo estas cousas. Non sabedes o
moi importante que isto. É tan importante como as conferencias que dan os escritores importantes deste país. Tan importante como iso para mí é estas cousas. E suxírovos que recitedes os poemas de Rosalía, que fagades ese tipo de actividades que fermosísimo. Gracias.